Ás 12:33 desaparecía de súpeto e durante 5 segundos o 60% da enerxía que se estaba consumindo e de seguido apagamento total en España. Confirman por internet o cero enerxético en toda a península. Ás 3 da tarde reúnese na Moncloa o Consello de Seguridade Nacional. Teresa Rivera descarta que se deba a un ciberataque. No hay nada que nos permita afirmar que haya ningún tipo de alteración extraordinaria. Ya sabremos las causas, no descartamos ninguna hipótesis. En Galicia, a Xunta puxo en marcha o plan de emerxencias pouco despois do apagamento, con todo o operativo coordinándose dende a sede do 112 na Estrada. Continúan sen suministro zonas moi importantes, a maior parte, as máis poboadas, dende logo. Como admitía Sánchez ás 11 da noite na súa segunda comparecencia. Queda una noche larga. 23 horas despois, Red Eléctrica confirmou a volta á normalidade e deu as primeiras explicacións. Podemos descartar un incidente de ciberseguridad. Sen aclarar que causou realmente o apagamento de todo un país.